Hoxe a Maruxiña está agotada, revolta e inqueda. Resulta que de repente nesta aldea tan pequena hai ladróns. Primeiro faltoulle unha galiña e logo a cadela. Era boa compañeira e por ela mesma seguro non marchou. Alguén coñecido debe ser que a teña vixiada, que coñeza a súa casa, o galiñeiro, o seu galpón. Xa avisou Herminia, Federico e tamén a Susana. Nesta nosa aldea hai ladróns. Outro día foi o tendal e lle faltaban as bragas, máis un trapo de cociña de cadros verdes e lilas de algodón. Cando a tardiña abriu o día e asomou Lorenzo, di que viu na casa dos veciños as súas bragas e o trapiño secando o sol. Dillo Federico que la debe de estar confundida, a señora Herminia que non sabe o que puido pasar. A Susana abraiada di que cousa do demo, e Maruxa asegura que os veciños son ladros. Xa en toda a aldea non hai cousa máis da que se fala. Tamén a María na súa leira bota en falta dúas acelgas e unha col. As cancelas polas noites quedan todas ben pechadas, e xa son máis ollos espiando por se acaso chegan os ladróns. Pero se os veciños da Maruxa son moi boa xente, digo algúns. Non te fíes neste mundo de ninguén, digo outros. Xa comezan as palabras e andares apresurados polas rúas desta aldea, o circo comezou. Hey! Saben nada da conspiración.